A música que acabamos de oír danos unha pista sobre o que vai o programa de hoxe. É que hoxe o programa vai de percusión, en concreto da construción deste queixón de flamenco. Velaiquí, ou como dirían os veciños do piso de arriba, voilá. Fixadvos a parte de atrás, os costados, e agora imos ao croquis para ver que medidas e como é o despiece. Ben, estas medidas están adecuadas a unha estatura dunha persona de 1,75, 1,80. Isto debedes adaptalo según a estatura vosa, podedes baixalo un pouquiño de alto. As medidas de ancho e de profundidade valen as mesmas. Vamos a dar 35 centímetros de ancho, 35 centímetros de fondo e 50 centímetros de alto. Xa digo, para unha persona de 1,80, 1,75, 1,80, ou algo máis. Agora imos a ver o despiece, é dicir, de que piezas se vai conformado o queixón. Pois ben, o queixón leva unha tapa, un fondo, dous costados, un frontal e unha traseira. A tapa e o fondo irán cravados con cola aos costados, por riba e por abaixo. Cuidado, non metelas no medio porque tería menos resistencia ao peso. Tamén se podría ingletar e encolar, pero estamos a facelo un pouquiño máis sinxelo, mientras non vayamos collendo práctica, pois vamos a cravalo por arriba e máis por abaixo. O frente, que é o que marca o son, e logo a traseira, que é a que modula o tono do son, é dicir, leva un buraco ao centro da chapa, do tableiro traseiro, nós vamos a dar 12 centímetros. Podes xogar con el, canto máis pequeno sea o diámetro, máis agudo é o son, canto máis ancho sea, máis grave. Iso podedelo ir probando. Mientras estedes entre 9 centímetros e 14 centímetros, podedes probar, facelo máis grande ou máis pequeno, para que o son como máis vos guste. Nós vamos a facer de 12 centímetros. Ahora, que materiales necesitamos? Pois ímolo a ver. Isto é o que necesitamos. 2 tabuleiros de contrachapados de Ocumé de 12 milímetros de grosso, con unhas medidas de 47,6 por 34,2. Esas medidas xa teñen o descuento do grosor das chapas do frente e da traseira e máis da cima e do fondo. E acima do fondo levan outros 2 tabuleiros, tamén de 12 milímetros de contrachapado tamén do Ocumé, e con medidas de 35 por 35. Logo, dianteira e traseira, frontal e traseira. Contrachapados do Ocumé de 4 milímetros, ou de 3 milímetros tamén vale, de 50 por 35. Cola branca. Cola de contacto. Tamén necesitamos uns parafusos, cabeza redonda, de 2,5 por 16. E uns cravos. Uns cravos de 11,30 e de 8 por 15. Uns clavillos sin cabeza. Necesitamos tamén uns deslizantes para poñerlo no fondo do queixón e que nos aísle do chan para que o sonido non se nos altere. Necesitamos tamén lixa de 120, lixa de 2,80 e unha lixa de esponxa fina. Gran 120, grau 2,80 e unha lixa fina, unha lixa esponxa.
Ben, que máis necesitamos? Pois cinta de carrocero, verniz con tinte caoba, cera para tapar os buraticos, cera color caoba tamén, e disolvente, por último, disolvente ou aguarrás, porque o verniz que vamos a usar é sintético. Agora vamos cos apeiros. Estos son os apeiros que vamos a necesitar. Unha serra caladora dotada dunha folla de serra de dente fino. Unha lixadora orbital. Tamén un trado con dúas brocas. Unha de 3 mm, 2 mm, 2 ou 3 mm. Outra de 10. Un martelo. Un parafusador plano. Un punzón. Un embutidor, tamén un compás, unha escofina, un cepillo pequeno, unhas tenaces, unha escuadra e, por último, un pincel de paletina de 30 mm. E con todo isto, poñémonos mans á obra. Ben, o primeiro paso é unir a tapa ou o fondo a un dos costados. Primeiro uniremos a cima a un costado, logo o fondo a un costado e ao final unimos as dúas metades para ter o queixón. Para iso vamos a coller os clavos de 11,30 e apuntamos un par deles na tapa. A continuación, fixamos o costado, ben cunha prensilla, en este caso cunha axuda de banco, botamos un pouquiño de cola branca, e procedemos ao clavado. Tendo cuidado de que este ben enrasado, e de que non se nos desplace ca cola. Unha vez que temos esos dous clavos apuntados, xa se nos ten sola e acabamos de cravala. Eso sí, procurade que os clavos vayan un pouquiño inclinados hacia un lado e hacia outro para que fagan un pouquiño de lazo e sean máis resistentes. Ben, xa teríamos unha das metades. A outra, para forrar tempo, xa a teño feita aquí. Co cual, agora só sería botar cola e clavalas co mismo plantexamento que fixemos para facer as metades. Pois moi ben. Agora vamos a encolar a tapa frontal contra a chapa. E vamos a facer usando cola de contacto, non cola branca, cola de contacto. Aproveitamos que a temos aquí en tubo. Simplemente botala un chorro uniforme polo costado. E agora aplicámoslo aí
sacámolo e deixámolo que seque. Cando este seco, aplicaremos unha vez que pasen 10 minutos, aplicaremos outra vez a chapa e quedarános pegada. Mientras tanto, que vamos a facer? Pois vamos a trazar o burato da traseira. Nesta traseira é onde vamos a facer o burato que nos permita un pouquinho modular o sonido e ao mesmo tempo pois modificalo ao noso gusto, se máis grave, máis agudo. Normalmente este burato vamos a facer sempre ao centro da chapa. Hallamos o centro e aí, que a axuda do compás que vamos a poñer a 6 cm, 60 mm para que nos faga o burato de 120, trazamos o burato. Ahora só temos que, ca axuda do trado e unha broca de 10, practicar un burato dentro da circunferencia que nos permita introducir a folla da serra de calar e recortalo ca serra caladora. Vámoslo facendo despaciño. E ca axuda da escofina e dun pouquiño de lixa, envolvendo a escofina nun pouquiño de lixa, pois perfilamos, afinamos o que é o buraco. Aí o teríamos. Bueno, agora xa secou a cola de contacto e vamos a pegala a tapa frontal contra o armazón. Bien, o primeiro que temos que comprobar é polos cuadros da chapa comprobar que nos iguale cos cuadros do queixón. Se cadra, para que non se nos mova, metémoslle pois un claviño. Agora simplemente damos uns golpiños para que funda ben a cola e deixámoslo aí a un lado para que a cola siga tirando, e o que vamos a facer agora é preparar a traseira para parafusala contra o queixón. O primeiro que facemos é furar unha serie de buracos e logo a parafusámola. O tableiro ten 12 mm, pois marcamos a 6 mm a línea donde temos que furar. Se queredes que vos salga perfecto, pois colledes o metro e marcádelo cada 5 cm. Si vos vale que vaya pois aleatoriamente, pois tampouco non... Simplemente é para que nos agarre a tapa e, hombre, sempre queda un poquinho máis bonito que vayan os buratos á mesma distancia. Moi ben, feito isto, afinamos con un pouquinho de lija para sacar as rebabas. Damos a volta ao queixón e agora simplemente é a parafusar. A traseira ten que ir a parafusada porque necesitamos sacala, pois para, por exemplo, hai xente que lle gusta poñerlle dentro pois unha manta para que amortigue o son, bordoneras ou incluso cascabeis, ou que rompa a chapa e podela cambiar. Recordade, parafusos 2,5-16, cabeza redonda, para que quede un pouquiño máis bonito. Damos un pequeno golpe e procedemos
a parafusalo. Podedo facer, neste en concreto son parafusos, planos, pero hai nos de estrela tamén, e podelo meter con atornillador. Bueno, ahora, mentras eu acabo de atornillar os parafusos, de parafusalos, imos ao consello das man. Ben, o consello da semán vai de pincéis. Moitas veces teredes atopado con que limpiades un pincel despois de usar, limpiádelo con aguarrás ou con disolvente de limpieza, según sea o produto que usastes antes, e deixádelo, despois de frotalo, e pasado un tempo queredelo usar, e retopádelo que está, pois, como un penedo. Se está como un penedo, está como este, isto xa non ten recuperación. Pero se está un pouquiño así, como este, que parece que están as cerdas un pouquiño pegotonadas, iso ten unha fácil solución. É volvelo a meter no disolvente do produto que usastes anteriormente, é dicir, se a última vez que usaste un esmalte sintético, pois usades aguarrás ou un disolvente sintético. Se usastes un nitro, pois usades un disolvente nitro. E se usastes un poliuretano, tedes que usar acetona ou un disolvente de limpieza. Deixadlo como media hora, ao cabo de media hora teredes xa reblandecidas as cerdas, frotádelo contra unha tabla limpia, frotádelo unha e outra vez, e cando vexades que están soltas as cerdas, lavádela con agua quente e abundante xabón. Mellor aínda se é da babaixelas. Veredes como a vida dos vosos pincéis dura e dura. Hasta logo. Ben, agora terminamos xa de parafusar a traseira. E agora tócanos igualar o frente e a traseira co resto do queixón. Temos que sacar estes sobrantes. Eso vámoslo a facer con un cepillo como este, un cepillo pequeno. Tamén vale un cepillo un poquinho máis grande, pero este é máis cómodo porque é máis manexable. Entón, inclinando un poquinho, pasámoslo hasta que quede enrasado. Moi ben. Siguiente paso. O seguinte paso é coller ca lijadora e lijar todo o conxunto. Pero vamos a sacar a tapa outra vez para poderlo lixar máis cómodamente. E a parte que temos que recordade, pois, sacar a marca de referencia para os tornillos, para os parafusos que fixemos para poder sacarlle o trazo. Moi ben, agora vamos a proceder ao lixado. Collemos a lixadora con lixa de 120 isto xa estaría e agora vamos co queixón. Isto estaría tamén. E agora o que vamos a facer é preparar o banco para dar a primeira capa de barniz. E damoslle a primeira capa de barniz. É interesante darlle por dentro e por fora.
porque iso mellora moito o son. Un barniz con tinte é dirixir o pincel ou mover o pincel sempre paralelo ás vetas. Moi ben, deixámoslo secar. E imos co queixón, que vamos a empezar por darlle dentro. Ben, agora sería cuestión de deixarlo secar para poder darlle segunda man. Vámoslo a pulir con barniz, cunha lija de barniz de grano 280 e damoslle a segunda man. E ca mesma a lixar. Isto hai que lixalo moi suaviño, moi despacio para non sacarlle o barniz, a primeira capa de barniz. Por adentro non a lixamos porque o que nos importa é que levan a mesma malla de barniz, pero para non pasar traballo, non importa que quede un pouquiño áspera. Repetimos a operación, limpiamos o polvo, e a tapa xa teño previamente, xa estaba lixada, e repetimos man. Bueno, pois ahora sí a cuestión de continuar hasta acabar. Como xa vedes o proceso, o que vamos é pasar ao seguinte paso do proceso, que sería, unha vez seco o barniz, poder volver a montar a tapa, poñerlle os deslizadores e acabar a tarea. Permitídeme primeiro que me limpe un pouquiño as mãos e agora volvo. Ben, pois xa secou o barniz, agora o que temos que facer é montar a traseira no queixón e terémoslo rematado. Antes, vou vos explicar unha curiosidade. Como vos dixen antes, hai xente que lle mete unha manta para amortiguar, para facer o sonido un pouquiño máis sordo, hai outra xente que lle mete uns cascabeis, ou hai xente que lle mete unhas cordas de guitarra, unhas bordonaduras. Iso faise, por exemplo, pois como isto, 4 barrotes unidos e unhas cordas de guitarra do 0,32, 0,34, incluso 0,36, un pouquiño en función do son que queirades conseguir, é cuestión de ir probando, poñendo, en fin. E montámolas cunhas gomas para que aíslen as reverberacións do son e sempre as cordas da mitade para arriba, eso sí é importante. Podedelas poñer como queirades, máis separadas, menos separadas, unha máis xunta, outra, pero da metade para arriba. Este, por exemplo, témola co fondo para baixo, porque as cordas teñen que ir sempre contra cima do queixón. E agora, se é cuestión de anclalo con uns tornillos, eses mesmos topes de goma que nos sirven para evitar as reverberacións das cordas, tamén nos fan de tope contra o frente para que non queden as cordas pegadas e nos faga un sonido demasiado de corda en vez de ser percusión, que é o que estamos a facer. Ben, agora que nos faltaría? Pois agora teríamos que aparafusar outra vez a tapa. Recordad os tornillos do 825. E agora xa cerraríamos definitivamente. Bueno, pois agora feito isto,
vamos a montar os deslizadores, que son unha especie de pés de plásticos ou de goma que nos sirven pois para aislar, en este caso, o queixón. Tamén se usan para aislar os mobles. Bueno, pues ahora solo queda probarlo. Vamos a ver. Agora só queda comprobar o máis importante, e se a voz acompaña. Pero deixademe antes poñerme en situación. Aí! Ben, a próxima semana, neste mismo programa, nesta mesma canle, e a esta mesma hora. Adeus, xente!